En segundo lugar, quero dicir que me represento únicamente a mí misma como traballadora do Sergas. Traballo nesta entidade dende hai 21 anos. Estiven traballando durante 6 meses no Centro de Salud de Boiro, como pediatra itinerante durante 2 anos no área central de Lugo. Posteriormente estivo no Centro de Salud do Grove durante 6 anos. Despois collín a plaza en propiedade no Centro de Salud de Caldas de Reis, onde traballei durante 12 anos. Fun xefe de servicio nesta unidade durante 3 anos e actualmente traballo no Centro de Salud de Milladoiro. Tamén traballei en urxencias hospitalarias de pediatría no Hospital Provincial de Pontevedra durante 5 anos e en urxencias de pediatría no Hospital de Lugo durante 2 anos. Creo coñecer bastante bien a situación da pediatría de atención primaria durante 21 anos nos que levo traballando aquí, e agora vou a pasar a facer un pouco cales son as funciones do pediatra de atención primaria, por que é importante que os nenos sean tratados por un pediatra, non por un médico de familia, e despois vou a propoñer algunhas solucións ou propostas que creo que poderían ser buenas para la atención primaria. Bueno, en la mayoría de los países de Europa no existe pediatría en el primer escalón asistencial y los niños son atendidos por médicos de familia, mientras que los pediatras están en los hospitales y o como consultores de la atención primaria. En una publicación reciente del Lancet se indican datos relativos a la mortalidad y salud infantil a nivel mundial entre los años 1980 y 2015. El Reino Unido ocupa el quinto lugar entre los sistemas sanitarios del mundo, frente al séptimo de España. Sin embargo, la mortalidad en menores de 5 años es de 4,69 por 1.000 nacidos vivos, significativamente mayor que la de España, que es de 3 fallecimientos por 1.000 nacidos vivos. Un trabajo italiano sobre el gasto durante 3 años consecutivos en una población de 35.000 niños de entre 6 y 16 años preconiza un ahorro de 6,5 millones de euros si la atención la hubiera realizado un pediatra en vez de un médico general. En España, el Real Decreto 137/1984 y la Ley General de Sanidad 14/1986 sentaron las bases de la atención primaria y se incluyó la pediatría como parte fundamental del equipo de la atención primaria. En ellas se define al pediatra de atención primaria como la puerta de entrada al sistema de salud infantil, siendo el responsable de su atención integral. El nivel y la calidad de la atención sanitaria a la infancia se ha visto significativamente mejorada desde que la mayoría de la atención sanitaria infantil está en manos de especialistas en pediatría. La presencia del pediatra de atención primaria ha contribuido a la disminución de la morbimortalidad infantil en nuestro país, que es el mejor indicador del nivel de salud de una población. Ha contribuido a la mayor tasa de cobertura vacunal de Europa. Resuelve el 90% de las consultas, derivando únicamente al hospital un 10% de las mismas. Hace un uso racional de los antibióticos, etcétera. Hay que recordar que la pediatría de atención primaria no es la medicina del adulto practicada en niños. La infancia tiene unas características propias del desarrollo humano que condicionan sus patologías y sus trastornos. En primer lugar, queremos defender que el niño no es un adulto pequeño. Es un ser en crecimiento y con una idiosincrasia particular y propia, por lo que no podemos dejar que otros profesionales no cualificados realicen esta labor. En general, la infancia es percibida de forma errónea, como un grupo de población con escasas necesidades y pocos problemas de salud. Nada más lejos de la realidad. Se trata de un periodo de desarrollo muy vulnerable, tanto desde el punto de vista físico como psicoemocional, y que responde positivamente a factores protectores, por lo que resulta preciso abordar la infancia como una etapa de la vida con necesidades y problemas de salud específicos. Asimismo, no debemos olvidar el componente de inversión en salud que van a tener todas las actuaciones llevadas a cabo en la edad pediátrica, ya que los niños de hoy serán los adultos del mañana. Por ejemplo, todos los hábitos de vida saludables es más fácil adquirirlos en la infancia que en etapas posteriores de la vida, de tal forma que niños que han adquirido estos hábitos serán adultos más sanos con menos patologías derivadas de malos hábitos de vida, obesidad, diabetes tipo 2, enfermedades cardiovasculares, lo que implicaría a la larga un menor gasto sanitario derivado de ello. El pediatra de atención primaria no es un médico de niños sanos. Dentro de sus funciones se encuentran atención clínica individual a todo tipo de patología aguda, actividades de prevención y promoción de la salud, incluido el calendario vacunal, práctica médica dirigida a toda la familia, actividades comunitarias participando en labores preventivas con los colegios y ayuntamientos, atención a los problemas mentales, atención a las conductas de riesgo en la adolescencia, atención a los problemas de comportamiento en la infancia, atención a los problemas de aprendizaje participando en su detección precoz. Seguimiento de niños con patología crónica que cada vez son más frecuentes. Atención a los niños inmigrantes que suponen un riesgo social y adopciones internacionales con particularidades especiales. Atención al maltrato infantil. Y, por último, docencia e investigación dentro de las limitadas posibilidades que contamos en la primaria. Por todo ello, es necesario hacerles comprender tanto a los políticos como a la sociedad y a nuestros propios compañeros de hospital la importancia de la figura del pediatra de atención primaria. La percepción generalizada es que la función que ejercen los pediatras de primaria está infravalorada, tanto por los gestores e instituciones como por nuestros propios compañeros, médicos de familia y pediatras de hospital. Debemos recordar que ninguna otra rama de la pediatría atiende al niño en su totalidad, más que la pediatría de atención primaria. Por otra parte, la complejidad actual de la pediatría, los avances médicos y tecnológicos imposibilitan el conocimiento de todas y cada una de las patologías del niño y hacen necesaria la presencia de pediatras específicamente formados en determinadas áreas, neonatología, cardiología, oncología, y dentro de estas áreas específicas, la pediatría de atención primaria debe ser reconocida como un área de capacitación específica. Es por ello también que rechazamos de forma contundente la figura de pediatra de área que nos intentó forzar la Consellería y de la que tuvimos conocimiento a través de la prensa. Dicha figura pretende que los pediatras sirvamos para todo, desde atender un catarro a atender patologías complejas, y que vayamos de un lado para otro entre primaria y hospital, lo cual va en contra de la continuidad asistencial del niño, perdiendo calidad en la asistencia. Al igual que un adulto, un niño tiene derecho a esa continuidad y si su patología es compleja debe ser visto por un especialista pediátrico. Otra cosa es que de forma voluntaria el pediatra de primaria no quiera perder contacto con el hospital y decida hacer jornadas complementarias en urgencias hospitalarias o en consultas de hospital, siempre con la formación adecuada y, por supuesto, remuneradas. A lo largo de estos años han aparecido nuevos retos y nuevos problemas en la pediatría de atención primaria que es necesario solventar. Y para ello es necesario un nuevo modelo en la organización de los recursos existentes. Por un lado, existe una sobrecarga asistencial, muchas veces derivada de la excesiva accesibilidad al sistema, que hace que se abuse del mismo y que se nota sobre todo en atención primaria y urgencias de hospital. La sobresaturación por problemas menores hace que en muchas ocasiones los verdaderos problemas de salud se retrasen en su diagnóstico y resolución. Otro problema al que se enfrenta la pediatría de atención primaria es el déficit de pediatras. Podemos decir brevemente que las tres causas de esta situación son disminución o insuficiente convocatoria de plazas MIR en pediatría, ausencia o escasa rotación de los MIR de pediatría con los pediatras de atención primaria, política de contratación que favorece a los hospitales, asociado a la falta de atractivo de las plazas de primaria para los residentes recién terminados. Ahora voy a intentar proponer algunas soluciones que, bueno, no sé. El número de pediatras es limitado y no parece que vayan a aumentar en los próximos años, por lo que la primera medida que deberíamos de tomar es la redistribución de los pediatras para poder garantizar el derecho de las familias a que todos los niños tengan asignado un pediatra de cabecera y no un médico de familia. Hoy en día en Galicia hay un 15% de plazas de pediatría ocupadas por médicos de familia. Quiero dejar constancia de que no tenemos nada en contra de los mismos. Somos conscientes de que el déficit actual de pediatras hizo necesaria una medida excepcional, pero debe de ser eso, excepcional. Y debe exigirse que en su contrato se especifique que en el momento en que exista un pediatra en el paro, será desplazado de su puesto de trabajo. Por otra parte, también es necesario informar a la población de que están siendo atendidos por un médico de familia y no por un pediatra. Para realizar la distribución de los pediatras, primero tendrían que desaparecer los pediatras itinerantes, figura con la que se aparenta dar cobertura pediátrica a todo el territorio, engañando claramente a la población. Es necesario superar intereses localistas haciendo un análisis individualizado de cada uno de los cupos a agrupar, lo que permitirá que todos los niños tengan un pediatra de cabecera. A lo mejor no tan cerca o no en un horario tan amplio, pero sí accesible y garantizado para todos los niños. En aquellas zonas que por su dispersión geográfica y poblacional no sea posible redistribuir, se deberá ofrecer algún mecanismo de compensación profesional. Es preciso realizar una agrupación de pediatras que compartan una población en un entorno geográfico delimitado, isocrona. Consideramos que aquellas plazas con cupos pequeños menores de 600 niños deben desaparecer y agruparse en centros próximos. Los equipos de pediatría deben de ser supramunicipales y se les debe dar la opción a las familias a elegir el pediatra que les sea más cercano. Hai que revisar si como sistema de salud podemos seguir ofreciendo un horario de atención tan amplio en un contexto de déficit de profesionales. En determinadas zonas hai que hacer desaparecer el horario de tarde hasta las 10 de la noche y sustituirlo por horarios deslizantes o jornadas continuadas. Actualmente, alrededor de un 10-15% de las plazas tienen horario de tarde, lo que dificulta muchas veces las intersustituciones interpediátricas en caso de ausencia de personal. Para disminuir la sobrecarga asistencial es fundamental la presencia de enfermería pediátrica. La alta complejidad de la medicina actual hace que los profesionales de enfermería no valgan para todo y por ello es necesario que existan enfermeras especializadas o que tengan acreditada su formación en pediatría dentro de los centros de salud. Por lo que se deberían ocupar las plazas de enfermería por su capacitación y no por su puntuación en años trabajados. Es la enfermería pediátrica quien debe llevar el peso del programa de salud. Asimismo, debe ejercer un papel de filtro en las consultas de sobredemanda mal llamadas urgencias. Debe haber cupos adecuados menores de 1.000 niños. La Sociedad Española de Pediatría considera el cupo máximo ideal entre 800 y 1.000 menores. Deberá evitarse el desequilibrio de cupos entre profesionales, incluso en un mismo centro de salud. Establecer una diferencia no superior al 10% entre los cupos de los mismos, fomentando la adjudicación de pacientes a los cupos menos sobrecargados, siempre respetando la normativa vigente de libre elección. Las agendas no deben de superar 25 niños para garantizar la seguridad del paciente y la calidad asistencial. La pediatría de atención primaria no es cantidad, es por encima de todo calidad. La gran accesibilidad, la poca educación sanitaria de la población y la medicalización de la sociedad hace que haya una gran demanda de problemas banales, lo que obliga a buscar algún sistema para disminuir las consultas forzadas y urgentes, que provocan una elevada sobrecarga de trabajo. Para evitarlo, se puede proponer una campaña de sensibilización hacia la población respecto al uso racional del sistema sanitario. Los mocos no son una urgencia, acaba de tener un vómito no es una urgencia, lleva estreñido 3 días no es una urgencia. Existencia de un filtro de sobredemandas que debería de ser realizado en primera instancia por el administrativo, ofertándole una consulta para el día siguiente. Y si esto falla, la enfermería pediátrica sería el segundo filtro de valoración, para lo cual debe contar con la formación adecuada para ser resolutiva. Se deben aplazar las actividades del programa de salud infantil en mayores de 2 años, en los meses de mayor demanda asistencial, para poder realizarlas con posterioridad entre los meses de abril a septiembre, lo que exige una agenda flexible gestionada por el propio profesional de acuerdo a las necesidades de su cupo y supervisada únicamente por el jefe de servicio de la unidad de atención primaria donde trabaje. Debe existir desburocratización. Existe una burocratización excesiva con certificados, informes de salud por faltas escolares. Se debe de trabajar de forma coordinada con la Consellería de Educación para acordar procedimiento ante faltas escolares por motivos de salud, tal y como se realiza en otras comunidades. Se debe disminuir la sobrecarga de tareas derivadas desde atención hospitalaria, recetas inducidas, generar interconsultas de primera vez cuando son revisiones, etcétera. Se debe mejorar la historia clínica informática, sobre todo en lo que hace referencia al programa de salud infantil. Se deben mejorar las condiciones laborales y salariales. Debido al déficit de pediatras y ante la imposibilidad de sustituciones, se deberá mejorar el pago por intersustituciones y se pagará cualquier ausencia del compañero, sea el motivo que sea el que provoca esta ausencia, y no solo por bajas de más de 15 días, LDs y vacaciones. El trabajo realizado debe ser recompensado y se debe ofertar la posibilidad de prolongaciones de jornada en vez de intersustituciones. Se debe compensar económicamente las situaciones de trabajo más precarias, la itinerancia, las tardes fijas, los cupos de más de 1.000 y cupos con muchos niños menores de 3 años, que son los que más hiperfrecuentadores. A medio y largo plazo se debe aumentar el número de residentes y mejorar la formación del residente de pediatría en atención primaria. Se debe aumentar el número de residentes de pediatría. Se prevé que en los próximos 10 años va a haber un gran número de jubilaciones en pediatría, en primaria. Debemos asegurar para ello una formación adecuada, creando unidades docentes acreditadas en pediatría de atención primaria. En Galicia, en la actualidad, no las hay. La pediatría de atención primaria debe ser reconocida como un área de capacitación específica. Esto hace necesario un cambio en la formación de los MIR en pediatría. Para ello es necesario acreditar a más profesionales para la docencia de forma reglada. El profesional de atención primaria debe ser acreditado como tutor MIR en pediatría, participando en las comisiones de docencia de los hospitales, adecuando sus condiciones laborales, recibiendo formación específica en docencia y, además, debería de haber un reconocimiento y compensación para los tutores y colaboradores docentes. Debe mejorar la relación primaria-hospital. Para ello se deberían elaborar rutas asistenciales de los procesos más frecuentes, en condiciones de igualdad, para permitir una adecuada continuidad de las patologías más frecuentes. Y, por último, debería haber una formación continuada para los profesionales sanitarios que trabajan en pediatría, a poder ser dentro de su horario laboral. Como conclusión, la atención pediátrica en atención primaria en el sistema público de salud en Galicia se encuentra en serio peligro, de tal forma que a día de hoy no se puede garantizar la equidad sanitaria que permita que todo niño gallego sea atendido por un médico con la formación específica que garantice su atención integral. La sociedad y los profesionales están deseosos de un pacto social en sanidad, uno de los pilares de nuestro estado de bienestar. Los políticos deben dejar atrás sus diferencias, banderas y colores y trabajar en conjunto para lograrlo. Para ello, deben escuchar a los que día a día trabajamos a pie de obra y no llevar a cabo medidas populistas para ganar votos y que a la larga menoscaban el sistema ya de por sí muy deteriorado. Muchas gracias. Pois moitas gracias. Damos paso ahora por un tempo aproximado de 15 minutos a María Aurora Rodríguez Blanco. Hola, boas tardes. Primeiro, agradecer aos grupos parlamentarios convocantes desta comisión paralela. Bueno, primeiro agradecer... Que pasou? Toma, este. Que apagar ese? Ah. Vale, a terceira vai mentir. Bueno, pois eso, agradecer aos grupos parlamentarios convocantes desta comisión paralela a súa invitación a participar na mesma. Vale. Son María Aurora Rodríguez Blanco, son pediatra no Hospital Comarcal de Barbanza e levo traballando neste hospital desde 1998, o sea, levo 20 anos. Fixen 6 meses sustitucións en pediatría na zona de Ourense e os 4 anos de residencia. Nestos 20 anos, pois, viví moitos cambios a nivel organizativo no Sergas, non? O Hospital de Barbanza inicialmente era unha fundación, entón eu pasei por ese proceso de estatutarización do persoal, de integración, posteriormente de integración da fundación no que é o Sergas. Nos últimos anos vivín o que a posta en marcha das famosas EOXIS, Estruturas Organizativas de Xestión Integrada. Un nome moi bonito e que de integración non ten nada. Probablemente outra comparecencia sería falar aquí do que supón a EOXI. Pois eu non podería falar para a atención primaria, aínda que sei o que supón algo por enriba o que supón para a atención primaria, pero sí que sei o que supón a EOXI para os hospitais comarcais. Non só para a pediatría, sino para todos os que traballamos alí e para toda a poboación asignada a esos hospitais, que vemos como cada vez temos menos equidade no acceso ao sistema. Non? O que teño claro é que nestos 20 anos hai algo que non mudou, e é que non hai pediatras. Vivín no de residente, vivín no cando empecé a traballar e eu sigo vivindo agora. Entón, bueno, para facernos, eu vou a presentar aquí solo, a mí me gustan moito os números, son de ciencias, e entón solo quero poñer aquí dous números, así uns números que son moi, bueno, fáciles, que xa non falo destos 20 anos, pero do 2012 ao 2017 Xubiláronse no Sergas 175 pediatras. En esos mismos anos, ofertáronse 96 plazas MIR de pediatría no Sergas. Iso quere dicir que solo neses 4 anos desapareceron 79 plazas de pediatría. Porque, bueno, todos sabemos, os que estamos dentro desto, que a maioría das persoas que decidimos facer a especialidade nunha comunidade autónoma, despois vamos a seguir na mesma comunidade autónoma. Hai xente que cambia, pode optar por, bueno, me interesa facer a especialidade nun hospital grande ou tal como o sistema MIR, pois non me dá para facelo na miña comunidade, pero a realidade é que en esos 4 anos, pois a maioría decidimos, non? Pero entonces, si se xubilan 175 e aquí salen 96, temos un problema, non? E como eu teño, vos digo, esta mente de números, pois me costa entender como un sistema formativo tan numérico e pechado como o noso, temos números clausus para acceder á Facultade de Medicina. Temos un sistema MIR, non sei se todos os que estades aquí sabedes como funciona, porque non sei se todos tedes información sobre sanidade. O sistema MIR é o sistema de formación de especialistas no Estado español. É un sistema que leva funcionando desde o ano, creo que 78 ou 77, vale? Entonces hai un examen a nivel de todo o Estado donde se ofertan números de plazas por especialidades e por hospitais. Entón, se xa, e que despois, dependendo da especialidade, vamos a estar 4 anos ou 5 anos formándonos nesa especialidade. Entonces, o que empecemos a aumentar agora, vamos a ver os resultados dentro de 4 ou 5 anos. Levamos desde os 70 e pico, sabendo cantos especialistas de cada especialidade imos ter na próxima década. Tampouco creo que sea moi difícil saber canta xente se vai a xubilar. Tamén o sabemos quen vai alcanzar os 65 anos ou entre os 65 e os 70. Hai unha variable que probablemente o Instituto Nacional de Estadística nos pode decir cantos de nós imos morrer antes de xubilarnos. En definitiva, ou cantos podemos decidir un cambio radical da nosa vida, abandonar a pediatría ou decidir que nos imos a África. Eu tamén estuve por alí. Pero, bueno, é bastante fácil de saber. E, sin embargo, despois de 20 anos, parece que é imposible planificar o que está pasando. Entón, bueno, ademais é tan absurdo como en que en estos 20 anos, cando ti fas a residencia, cando ti te presentas ao exame MIR, entón despois vas a elexir a especialidade, é unha situación de moito estrés. Claro, se eres entre os 100 primeros, podes ter elexido por orden de 1 ao 100 que plazas te interesan e malo será que non te chegue, pero claro, eu tampouco te mentaba, era o 1404, claro. Ordenar 1400 plazas é complicado. Tes posto, bueno, a ver que especialidade primeiro, que a outra tal, se esta especialidade non chego, pois, bueno, vas a moverte da especialidade que máis te interesa, que hospitales te interesan máis, pero, bueno, decides un pouco alí, según o que consideras que che apetece máis, que tes máis vocación para iso, e moitas veces, bueno, a veces sales dicindo, ui, que eu tiña pensado isto antes. Pero, bueno, unha vez que empezas e te metes no sistema, cando rematas, tes claro unha cousa, se fixeches ben ou non. Quero dicir, desde hai 20 anos, as mismas especialidades podemos a mellor non cobras o 100%, cobras o 90 ou 80. Esta xente, aínda que os cobre, aínda que os cumpla, non os cobra, non ten dereito a eles. Entón, sistemáticamente, está cobrando casi 3.000 euros que o compañero de al lado, porque, como a súa praza non existe, se está en unha interinidade ten dereito a eles, pero se está en estos contratos non. Coa carreira profesional que se acaba de implantar, xa non digo extraordinaria, sino ordinaria, que está en marcha, vale? Que tamén oín dicindo, bueno, es que vos van a aumentar moito o salario coa nova coa carreira, claro. Tamén para poder acceder, ou eres fixo ou interino. Toda esta xente non pode acceder nin a empezar a apuntarse para que empece a pasar o tempo. Entón, realmente, teñen unhas condicións de traballo precarias, precarias, tan precarias o máis que no mundo privado, porque parece que no mundo público non. E máis, hai xente que te pode compensar irte a privada en canto a mellor condicións de traballo. Que a mellor non o fas por unha cuestión ideolóxica de que non queres ir, pero a situación a mellor, si solo pensaras racionalmente, deberías marchar. Vale. E agora, eu veño un pouco, tamén veño a nivel personal, bueno, eu levo 20 anos traballando nun hospital comarcal e en este que Estou convencido, sistema total hospital centrista, aparte do hospital centrista é centralista. E a EOXI é o sumum do centralismo. Sempre digo que a OXI é Santiago e Madrid e o Barbanza somos provincias. Como usted decía antes, os de provincia somos os do Barbanza e os de atención primaria. E Santiago e Madrid. Entonces, en este hospital centrismo de hospital grande, donde está a alta tecnoloxía e iso é o único importante, o que eu digo, como planifican? Que pasa cos hospitales pequenos? Entonces vemos que en este reparto de prazas que salen a concurso de traslados, que salen nas OPEs, por exemplo, non sale ningunha praza ni a concurso de traslados, ni na OPE, nos hospitales de Verín e o Barco. E vos pensaredes, no, pois ao mellor é que teñen unha plantilla tan estable, e xente que se adaptou a estar alí. Eu levo 20 anos no Barbanza porque quero. E bueno, están alí. No, non é eso. É que no Barco, cando eu arrematín, que me fixen un recorrido por todos os hospitales a ver que había, pois cheguei ao Barco e resulta que no Barco, que é un hospital comarcal donde a poboación pediátrica é pequena, pois había dous pediatras no hospital e había dous pediatras de atención primaria e os catro estaban integrados, o sea, realmente as consultas de atención primaria estaban no hospital e facían as guardias conxuntas. Como está ahora o Barco? Ahora está o Barco, hai unha persona, un pediatra, firmando mes a mes, que se pediu 20.000 veces que esa plaza se convertira en interinidad e sigue sin ser interinidad, e como esa persona non vai a cubrir 365 días o ano, 24 horas, pois a xente que está en Ourense ten que ir, van, se turnan para ir unha semana a máis de 100 quilómetros, e sabedes que o Barco non está na AP9, 100 quilómetros por carretera, <laughs> o sea, que é unha distancia en tempo considerable, a facer gardas alí, porque o único que parece que interesa é que, bueno, teño que cubrir a cobertura da atención continuada, do que é atención urxente, teño que cubrila e o resto me dá igual. Porque me podedes decir que continuidade asistencial hai aí. Iso quere decir que un neno diabético do Barco ten que moverse a 2 horas para controlar unha enfermedade crónica que podería ser controlada no hospital do Barco se hubiera un grupo de pediatras que, bueno. Pero esa é a realidad. Non hai ningún interés desde o punto de momento que non salen nin a curso de traslados, nin a OPE, nin siquera estabilizan a plaza da persona que está alí. Que non é que lla teñan que regalar a él, eh? Es ofertala públicamente e, bueno, a ver se hai sorte e se presenta alguén máis que a él. Pero, bueno, que pasa no Hospital de Verín? No Hospital de Verín xa é unha decisión moito máis antigua, porque xa non había prazas alí nin fai 20 anos cando eu fun alí. O Hospital de Verín hai partos, entonces hai un pediatra que traballa en atención primaria, que está a punto de xubilarse porque xa tuvo varias prórrogas, e que cando hai un parto, vai ao parto. Si é pola mañán, deixa a súa consulta de atención primaria e vai alí. Si é pola tarde ou pola noite, deixa a súa casa. 365. Son, bueno, esos son, deron con unha persona especial que lle está facendo eso. Porque eu, que empecé no Hospital de Barbanza 3 meses eu sola e estuve en 3 anos dúas personas, vos digo, cando non me reúno con meu compañero, le digo, nos como aguantábamos aquilo? E digo, bueno, porque tiñamos 30 anos. Pero claro, isto está aguantando unha persona con 60 e pico. Pero no momento que esa persona se xubile, que xa ten máis de 65 e se vai a xubilar, como van a cubrir eso? Quen vai a facer eso, eh? Solo unha persoa para toda a zona de Verín que está e que ten que salir da atención primaria do centro de saúde. Hai un parto. Eso é atención, o que eles chaman atención pediátrica no hospital de Verín. Entonces, con esto, o que para min é importante é que a equidade na atención non existe, o sea, aparte estou poñendo dous sitios, sobre todo o Barco, Longsano, quero dicir, non é a mesma, eu fixen a residencia en Ourense, vale? E ahora traballo no Barbanza, a maioría dos meus pacientes, se eu lles digo, volve mañán ou non sei que hospital, non teñen ningún, están a 20 minutos, 10 minutos, 5 minutos. Ti moitos pacientes que eu mando para casa no hospital do Barbanza non os podía mandar no hospital de Ourense, porque eran pacientes que estaban a unha distancia importante de Ourense, que ao mellor non tiñan daquela transporte propio, que chegar era unha aventura. Chegar era unha aventura. Tiñas que intentar facerlle todo o posible ese mesmo día ou non te podes marchar porque non te podo dicir e con estos signos de alarma volve. No, con estos signos de alarma non podes volver. Entón, isto é como está establecido, non? É verdad que aparte os pediatras, as pediatras somos como toda a poboación galega. E que pasa coa poboación galega? Que se move toda no eixo atlántico. Entón, sempre vai ser máis atractivo o eixo atlántico, pero bueno, tendremos que facer que sexa atractivo, que teña unha serie de ventaxas non estar en un determinado momento no eixo atlántico, non? Debido a esto, pois, nos concursos de traslados decidiron que iban a favorecer a xente que digamos, aceptaba estar no sistema en sitios donde ninguén quere estar. Ah, cando eu era estudiante en terceiro de carreira, fun a Suecia e, bueno, estuve no norte de Suecia e me contaban como o sea, a xente que traballaba en aquela zona cobraba o doble que a que traballaba en Estocolmo. Entonces, bueno, pues a mellor cando eres novo dices, bueno, me vou alí uns anos e tal. Pero bueno, aquí o que nos ofertan a xente que traballa no Barco, en Verín, en Monforte, en Burela, en Cee. Salnés e Barbanza decidiron que como estábamos no eixo atlántico non necesitábamos esto, 0,5 puntos por ano traballado aí. 0,5 puntos de 210 puntos totales que podemos alcanzar. O sea, te ofrece que es lo mismo que tes por un mes traballado como personal fixo. Realmente non te están promocionando. Eso te pode servir en un caso dun empate de que estamos prácticamente iguales, senón realmente non se supón unha ventaxa, non? E xa digo, o Salnés e Barbanza quedamos fora, a pesar de moitas alegacións que presentamos no seu momento, e ahora acaba de haber unha OPE. Cal foi a última plaza de pediatría que se colleu? A do Barbanza. Que non es, se colleu antes Monforte, se colleu antes Burela. E teño que deciros que a persona non se va a incorporar. Se va a pedir unha excedencia e se va a ir a privada, porque non se va a mover de onde está. Probablemente porque aprobamos a OPE demasiado tarde, porque aprobamos cando xa temos unhas cargas familiares que non nos podemos mover, non? Entonces, non sei cal é a solución, pero que realmente temos que favorecer que vexamos como normalidade que cando rematamos nos primeiros anos temos que estar en sitios máis lonxanos, despois algúns como a min xa nos adaptamos e non nos queremos marchar, e outros decidirán marchar, non? Por exemplo, para que vos fagades unha idea, en Andalucía, coa carreira profesional, o que decidiron foi que para cambiar de grado necesitas 5 anos, se estás en un comarcal necesitas 3. O sea, te promocionan en que realmente intentar facer atractivo. Que incluso facendo atractivo económicamente é complicado, eh? Bueno, se por encima, ni te sacan a plaza, o sea, sigues firmando mes a mes. No. Bueno, pues pa vivir na miseria, vivo na miseria no medio de Santiago e non no Barco, no? Entonces, eu, resumindo, digo que hai que buscar unha forma de que isto mellore. Sí que creo que, por exemplo, o que acaba de poñerse en marcha de que os concursos de traslado sean anuales, porque claro, antes tamén caía unha cousa, eu collía unha plaza nun hospital comarcal e non me movía dalí en 9 anos. E porque non, os concursos de traslados eran cada... Si son anuales, é máis, de feito era habitual que a xente renunciara á plaza, non aprobo, espero a seguinte a ver se aprobo en un sitio máis cercano, non? Eso agora xa é máis raro. Pero temos que facer que eso, bueno, agora empezarán os concursos anuales. A ver, temos esperanza posto nas listas de contratación de facultativos de hospital, porque hasta agora, e as listas de contratación aínda non están funcionando, nos facultativos, facultativas de hospital era no único que non había ningunha lista, o sea, para o que son os contratos eventuais dependía do xefe de turno. E os xefes de turno se caracterizan por unha cousa: memoria peixe. Si ti te marchas do hospital 6 meses, nunca máis se acordan de ti. Esa época acaba de terminar. Entonces, o sistema, ti lle resolves unha papeleta ao sistema que é estar traballando en un sitio que necesita a poboación e que ti sabes que o sistema ten que cubrir ese sitio, porque non é xusto que a equidade total nunca existe. Se eu teño un infarto no centro de Santiago, teño máis posibilidades de sobrevivir que se o teño no medio de Ancares. Pero bueno, é función, responsabilidade dos xestores do sistema que a equidade non sea esta, sea esta. Vale? Hai unha cuestión que a distancia que probablemente nunca vamos a ter unha equidade no acceso, pero non pode ser isto. Entón, eu me marcho a un sitio e como me pagan? Con unha memoria peixe do xefe que como xa levo alí 2 anos, xa nunca máis. Es máis, cando 8 anos despois volvo con un concurso de traslado reglado, me miran mal, porque se marcha este fulanito que leva aquí toda a vida, 3 anos e 15 anos máis novo que a min. Iso como funciona o sistema? O sistema ten que romper eso de algunha forma, ten que rompelo. E esa parte sí que é xestión sanitaria, e esa parte sí que parece que se están dando pasos, pero hai que seguir avanzando en esa, non? Nada máis, isto era un pouco a miña <laughs> exposición e proposición sobre o tema dos hospitais comarcais. Bueno, moitas gracias ás dúas polas súas aportacións. Seguindo o formato que nestes días estamos utilizando os grupos, vamos a facer unha breve valoración e plantexarvos algunhas cuestións que, a pesar.